O novo plan, que estará vixente ao longo dos próximos 10 anos, establece cupos de visitantes para os 4 arquipélagos que integran o Parque Nacional. Unha regulación que entrará en vigor xa para a Semana Santa e que suporá por primeira vez que as Illas Ons conten con un cupo de visitantes. Tamén reducimos o cupo das Illas Cíes para evitar calquer tipo de masificación turística. Así, as Illas Cíes establecen unha horquilla de visitantes diarios entre 1.600 e 1.800 persoas, entre 100 e 200 para grupos e 500 e 600 para camping. No caso de Ons, entre 1.100 e 1.300 persoas ao día, e no caso do camping, entre 250 e 300 persoas. E o que nos ocupa hoxe aquí por territorio, que é Sálvora e tamén Cortegada, fíxase un cupo de entre 150 e 250 persoas o cupo o día por cada arquipiélago. Ademais da promoción dun turismo sostible, o plan establece unha zonificación non só a nivel horizontal, senón tamén vertical, co fin de preservar os fondos mariños e os recursos pesqueiros. Implántase por primeira vez unha zonificación a nivel nacional que non só é en horizontal, sino tamén en vertical e onde a pretensión é preservar tamén os fondos mariños. A regulación dos aproveitamentos pesqueiros e marisqueiros, mantendo as actividades como non podría ser de outro xeito, que se viñan desenvolvendo ata o momento e promovendo o deseño e a aplicación dun código de boas prácticas e impulsando algo fundamental, que é unha marca de calidade que, si por algo se define Galicia, é polos seus produtos de calidade e que temos que impulsala. Trátase dun plan ambicioso que implicará un investimento anual de 2,6 millóns de euros e froito do diálogo entre as distintas entidades e sectores con implicación nas illas. Durante o acto celebrado en Ribeira, a conselleira fixo entrega á presidenta de Amicos dun diploma acreditativo da súa colaboración nas tarefas de limpeza e conservación de Sálvora, unha das xoias deste Parque Nacional.